Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar, nesta ocasión en martes, día no que emitiremos o noso programa por mor da programación electoral. Este martes falaremoslle precisamente dun encontro mantido pola conselleira con representantes do sector do mar e faremos tamén balance da costeira da Xarda. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Mal balance da costeira da Xarda marcada por capturas inestables e sobre todo pola baixa cotización. A conselleira do Mar participou nun acto sectorial con representantes dos profesionais do mar e da industria transformadora na Pobra. O BNG de Ribeira denuncia a alteración medioambiental que supoñen as obras na praia do Castro. A caída dos prezos está a condicionar a costeira da Xarda. Falamos co presidente provincial da Federación de Confrarías da Coruña para coñecer as causas deste descenso das cotizacións. Eran moitas as embarcacións de artes menores galegas que tiñan depositadas as súas esperanzas na costeira da Xarda. Sen embargo, a campaña non puido arrancar peor. Capturas escasas e inestables con pouco tamaño e unha cotización que apenas fai rendible saír a faenar. Aquí houve barcos que sí foron por a norte, por Asturias e por a parte de Vilés, pero hai incluso barcos que sí que están aquí. O que pasa é que non está moi estable, pescan un día, outro día non pescan, de momento non está moi estable. Tampouco é ainda que pescaron algunha grande, tampouco o tamaño non é alá moi bo, pero os precios son demoledores, son pésimos, nunca se viron uns precios tan baixos. A caída dos prezos débese en parte á saturación do mercado, xa que as conxeladoras traballan aínda con Xarda que quedou sen vender na anterior campaña. Confían, polo tanto, en que a situación poida mellorar en vindeiros días. Non sei se realmente porque quedou bastante do ano pasado nas congeladoras, que é o que din, e posiblemente sea verdade. Estamos nisso, pero é verdade que os precios son moi baixos, están entre 7 e 8 euros a caixa, que precios cando teñen estado a 30 e máis de 30 euros. Esperemos que as congeladoras un pouco a ver o que fan, a ver se responden dunha vez, e tamén se a Xarda é un pouquiño de mellor calidad, pero nós o que esperamos é que os precios suban un pouco, senón, na verdade, que isto está matando a xente que vive e que están esperando pola campaña, que para sobrevivir un pouco o resto do ano, este ano é verdade que se lle está poñendo bastante difícil. De non ser así, a Federación Galega de Confrarías deseñou unha estrategia para evitar a venda deste peixe por debaixo dun mínimo establecido. Se a cotización non supera os 50 céntimos por kilo, a Organización de Produtores de Galicia podería adquirilo e conxelalo para vendelo a un prezo máis competitivo tras buscar acordos cos compradores. A pesar da boa vontade con que naceu o proxecto e as positivas consecuencias que suporía para os produtores, a central de vendas do polvo está a topar moitas trabas no seu camiño para comezar a funcionar. Os patróns maiores das confrarías de Muros, Portodosón e Fisterra, principais pósitos interesados no proxecto, mantiveron unha nova xuntanza para abordar a necesidade de centralizar as vendas do cefalópodo nunha soa lonxa, co fin de garantir un prezo mínimo. Pois a cousa xa, como se sabe, está nos dando moitas trabas e ainda por si fora pouco que estamos tratando de remontala e a ver se salimos adiante con ela, porque creemos que a largo plazo vai ser bo para os mariñeiros, para aguantar un pouco o precio e que as tres confradías que realmente somos as principales, que somos Muros, Portodosón e Fisterra, pois sería bo, porque sería concentrar o pulpo nunha lonja ou noutro, para o que o comprara, pois contaría con unha cantidad maior e iso sería darlle un pouco de precio ao pulpo.
Durante a reunión abordouse tamén a necesidade de ampliar os períodos de veda, aínda que non todos os produtores son partidarios desta medida, xa que precisan das capturas de polvo para garantir uns ingresos diarios. Estamos que agora hai moi pouquiño pulpo, a xente cambiou os tramallos, as vetas, e van a un pouco se collen alguna de sarda, porque realmente pulpo hai moi pouco, collen moi pouquiños kilos. E o que creemos nós desde aquí, hai xente que claro, que discrepa que non, que as vedas debían ser un pouco maiores para dar. No verán, cando abre o pulpo sabemos todos que no verán está moi aguado, é un pulpo de moi mala calidad, e aparte de que o pulpo desarrolla un pouco tempo e sería bo. Pero, bueno, hai xente que non quer porque tamén hai que poñerse no seu sitio. A mellor non ten outro sitio onde ir, e, bueno, se gana o que gane, sea máis ou menos, van sobrevivindo. Tras o parón da Semana Santa, retomaránse as reunións para darlle o empuxe definitivo ao proxecto. A Conselleira do Mar mantivo un encontro con representantes do sector e da industria transformadora para coñecer de primeira man as necesidades dos profesionais. No transcurso dun encontro sectorial mantido na Pobra con mariñeiros, representantes das confrarías e empresarios da industria conserveira, Rosa Quintana destacou o importante papel de Galicia como principal potencia pesqueira europea. Por esta razón, a Unión Europea outorgaralle máis de 370 millóns de euros, a metade da cota asignada a toda España. Neste sentido, Rosa Quintana insiste na necesidade de facer valer ante a Administración Europea o peso específico da nosa flota para incrementar as súas posibilidades de pesca, tal e como se veu facendo nos últimos anos. Dende o ano 2012 se teñen incrementado as nosas posibilidades de pesca un 52%. Xa sei que aínda non nos chega, pero pensade que isto vimos arrastrando dende o ano 1982, donde nos deron moi pouquiñas posibilidades de pesca. Ahora ben, dende o ano 2012, donde nos acreditamos diante da Unión Europea que éramos capaces de facer controles, que éramos responsables ca nosa explotación dos recursos, que os recursos estaban mellor do que decían os técnicos da Unión Europea, fomos quen de incrementar esas posibilidades de pesca un 52%. Sigamos traballando nesta dirección. Non digamos que agora non temos posibilidades de sobrevivir, porque senón a Unión Europea seguirá a pensar que os seguimos engañando. Outras das medidas levadas a cabo pola Consellería teñense plasmado na reforma da política pesqueira común, como o recoñecemento da pesca de baixura como unha actividade específica ou a aplicación paulatina dos descartes. E con esa lei conseguimos responder a todos os compromisos que tiñamos adquiridos na campaña electoral, poñer os contadores das bateas a cero, darlle o réximen xurídico ás cofradías que tiñan antes de estar o goberno bipartito no goberno e reforzar a figura do Intezmar, que é un centro de control que nos permite a todos poder presumir da calidade dos nosos produtos. E a maiores tamén darlle o permiso das embarcacións por a vida útil da embarcación e non telo que está renovando cada 5 anos. É dicir, o que nos tiñamos comprometido en 6 meses fomos quen de modificar unha lei e levála ao Parlamento. E tamén outra das cousas das que me sinto moi orgullosa é que fomos quen a través do Consello Galego de Pesca, donde están os representantes do sector, todos os que o sector elixe, pois chegaron a acordo entre todos os diferentes eslabóns desa cadena, as tres organizacións sindicais que representan o sector e a Administración, de presentar un documento de consenso sobre o que queríamos na nova reforma da política pesqueira común. A pesar da valoración positiva, Rosa Quintana é consciente de que quedan aínda moitas cuestións a mellorar, como por exemplo o furtivismo, un dos principais cabalos de batalla de sector e administración. Insiste a conselleira en que precisou compromiso de toda a sociedade, especialmente dos potenciais consumidores, para acabar con esta práctica. Cando nos fomos do goberno no ano 2005, o furtivismo era algo anecdótico. Era algo anecdótico. Na Ría da Arousa prácticamente non existía. Na Mariña de Lugo había 4 que hoxe decía que había que darlle unha medalla porque quedaban 4 e eso era algo testimonial. Quedaba un pouquiño na Ría de Ferrol, outro pouco na Ría de Coruña, pero xa digo, era algo controlable. Cando volvemos no ano 2009 era o máximo. As embarcacións de guardacostas estaban todas oxidadas, non funcionaban, o servicio de guardacostas estaba totalmente abandonado. E eu creo que das primeiras declaracións que fixen era que o meu interés iba a ser acabar co furtivismo. E por eso a primeira decisión que tomei é que o servicio de guardacostas se transformaba nunha subdirección que iba a depender directamente da conselleira, non dependía de ningún director xeral.
E eu mesma salín varias veces nas embarcacións a decomisar nasas e a levantar aparellos de pesca prohibidos e a traballar contra o furtivismo. Encontrei a xente de guardacostas pois deprimida, desmotivada, porque era, a verdade, eu que empecé traballando na administración pública no Servicio de Inspección Pesqueira, é moi desmotivador ver que vas a mañá, que botas a unha xente da playa e que se volven a decir a noite volvo. Porque como son insolventes, non teñen nada a seu nome, por moitas actas que lle levantes, pois non faz nada. E entón, pois eu naquel momento xa empecé a buscar argumentos, documentación xurídica, se preparou un dossier completo e se transmitiu ao Goberno Central para conseguir reformar o Código Penal e transformar o furtivismo nun delito. Porque entendíamos que a esa xente o único que lle valía era a posibilidade de facer os servicios sociais ou ir á cárcel, porque que senón non podíamos loitar contra eles. Bueno, pois non foi posible hasta que agora, por fin, o Goberno do Estado entendeu o problema do furtivismo e a través dunha emenda que presentou o Grupo Popular no Senado se conseguiu que o furtivismo fora considerado un delito e tamén os roubos nas bateas. É unha arma máis para loitar contra o furtivismo porque, xa digo, é duro que a un profesional, como ten cousas a seu nombre, está desenvolvendo a súa actividade, pode cometer algunha irregularidade, pois sí que teñas forma de sancionalo na vía administrativa e de poñerlle unha multa, e aquel que está facendo unha competencia totalmente desleal contra os profesionais e está acabando con un recurso que outras están traballando porque están sementando, están vigilando ou están trasladando, pois nos entendíamos que era totalmente injusto. Neste sentido, teño que decir, a Administración non vai a deixar de loitar contra o furtivismo. A Administración tamén está dicindo que se existe alguén que vai á playa a collelo é porque hai alguén que lle compra ese marisco, xa sexa un intermediario para logo introducilo nos canales legais de comercialización ou xa sexa un consumidor directamente porque lle sale un pouco máis barato porque aforra os impostos. Esta é unha loita na que toda a sociedade temos que estar implicados. Non vale solo con que este o sector profesional e a Administración. Necesitamos o respaldo de todos. Por último, a titular de Mar apelou á unidade do sector para seguir avanzando e conseguindo melloras para os profesionais que integran a base da economía galega. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Ás 11 da mañá, os rañeiros comezaban xa a volver á lonxa da illa coas súas capturas. Nesta segunda xornada de volta ao traballo, ao igual que onte, conseguiron coller os copos. Por iso, o sector vai recuperando o ánimo. As nosas autorizacións, de momento, a xente está collendo os topes, aunque estas, como che dixen antes, as zonas son moi pobres. Así, a zona 2, que é a que temos a rubia, que é a que máis temos nesa banda, pois pensamos que de momento teremos para 3-4 meses para ir quitando os topes a xente. Que se digo, pero non son uns topes moi grandes. Na Illa de Arousa a volta da actividade deixou boas sensacións. Na lonxa saíron a poxa 986 kilos de ameixa babosa, 320 de rubia e ao redor de 250 de fina. A pesares dos temores, tamén se comportaron os prezos. A babosa situouse nos 20 euros por kilo, a fina cadou os 43, mentres que a rubia roldou os 8,65 euros. Cando perdes mercado de estar co teu produto aí, pois tes esa incertidumbre á hora de volver ao mercado se van a ter bons precios, entendes? Pero, bueno, visto de onte, estamos bastante contentos. Sobre todo tendo en conta o parón de 2 meses que arrastran os rañeiros. A actividade cesou entre o 26 de xaneiro e o 1 de abril por mor da alta mortaldade do marisco e os mariscadores aínda non recibiron as axudas prometidas que agardan cheguen antes do 10 de abril. Pois a xente, claro, tes que comprender que están económicamente moi xustos, claro, e agora está a xente esperando como agua de maio para cobrar o que son as axudas polo cese de actividade. Estas ameixas tamén que veñen tamén ven para as familias, claro.
Cambados e Vilanova tamén volveron á actividade. Na lonxa camadesa cumpriron os prezos, pero as capturas quedaron escasas, roldando os 300 kilos. Na de Vilanova a escaseza fai que os traballos se centren no aireado do terreo e capturar marisco pequeno para resementar noutras zonas. O BNG de Ribeira vende interesarse polas obras que se están a cometer na praia do Castro. Consideran que están a ocasionar certos danos medioambientais no areal. A presenza nas últimas semanas de diversa maquinaria pesada traballando na praia, que está a alterar o ecosistema dunar existente, foi unha das razóns que levou os nacionalistas a interesarse por esta actuación. A través de varias preguntas, unha delas dirixida ao Concello e outra á Dirección Xeral de Conservación da Natureza, dependente da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, os membros da formación frentista interesanse pola finalidade destas obras. Segundo eles, os traballos están a causar un forte impacto ambiental, xa que a zona aparece incluída dentro do Plan de Conservación da Píllara das Dunas, unha especie protexida que pode verse afectada pola realización desta actuación. Unha cousa que podía ser moi beneficiosa para o noso Concello, para a parroquia de Castiñeira, está se convertendo en un auténtico problema. Como sabedes, no proxecto da construción da zona de recreo do Castro, unha das cousas que había, que nós apoiamos, era que se levantaba a pista antiga, porque se iba a rexenerar a duna. E agora que nos atopamos é que, en vez de rexenerar a duna, estáse estragando o resto das dunas. Estáse cambiando o curso do río, están metendo as máquinas nunha zona na que non se pode facer. É parte do gasto económico que supón estar cambiando todos os anos o curso do río. Esta praia do Castro está incluída no Plan de Conservación da Píllara das Dunas. A Píllara das Dunas é unha especie protexida, concretamente por hasta 6 figuras tanto europeas como nacionais e estatais. Ao estar figura no catálogo nacional de especies ameazadas, como tal, búscase a protección do seu hábitat. Prohíbese calquera actuación sobre a súa zona de aniñamento, como é aquí esta duna, ou onde se supón que tiña que estar a duna. Entón, máis alá de buscar a súa conservación, estáse destruindo o seu hábitat, impedindo o seu aniñamento. Entre outras cuestións, os nacionalistas pregúntanse que sentido teñen estas obras e se realizou previamente un plan de avaliación ambiental. Que tipo de actuacións se están levando a cabo, porque ninguén o sabe, nin a veciñanza, nin nós somos conscientes, nin coñecedores destas actuacións. Tamén lle preguntamos se se realizou unha proba de impacto ambiental sobre esta zona, non? E tamén porque a Dirección Xeral da Conservación da Natureza permite accións que vulneren o hábitat desta especie ameazada. Tempo agora para outras informacións nun formato máis breve. Portos de Galicia deu a coñecer o proxecto básico para a rexeneración da ría Nollesa, unha bella demanda dende diferentes sectores da vila, tanto políticos como económicos ou sociais. A proposta que baralla o ente público que preside José Juan Durán prevé mellorar tanto as condicións da lámina de auga como o terreo portuario. O proxecto básico, que terá que ser complementado cun proxecto constructivo para a súa tramitación, propón devolver a navegabilidade a zonas do Porto Nollés que a perderan e a mellora xeral do dominio público portuario. Para iso, mellorarase o calado da canle de acceso e a lámina de auga. Con este fin, executarase unha dragaxe da canle para permitir o acceso das embarcacións. Ademais, o material extraído será empregado para a formación dun areal urbano dentro do propio dominio público portuario. O proxecto básico complétase ademais cunha reforma da calzada portuaria, que inclúe a súa ampliación. Deste xeito, habilitaránse tamén 2 carrís para a circulación rodada no bordo litoral e unha zona para o tránsito peonil. A deputada do Bloque Nacionalista Galego no Congreso, Rosana Pérez, pediu explicacións ao Goberno pola demora na execución do proxecto de rexeneración das marismas das Xunqueiras na Pobra do Caramiñal. Na iniciativa que ven de presentar na Cámara Baixa, lembra que o proxecto foi elaborado xa no ano 1996 e aprobado pola demarcación de costas en 2001, cun investimento de 1,7 millóns de euros.
8 anos despois consignábase nos orzamentos do Estado outra partida de 500.000 euros, pero de momento non se ten materializado nin un só euro. A estes compromisos incumpridos súmanse, segundo recolle Rosana Pérez no seu escrito, os prazos anunciados en diversas ocasións para iniciar a actuación publicada no Boletín Oficial da provincia no ano 2014. Sen embargo, non foi ata finais de xaneiro deste ano cando se aprobou definitivamente o proxecto. Á vista das constantes demoras, a deputada nacionalista insta ao Ministerio de Medio Ambiente a cometer canto antes unha actuación neste entorno de gran valor ambiental, que se atopa cada vez máis degradado polas constantes agresións ecolóxicas que sofre. Portos de Galicia inviste preto d'1 millón de euros na mellora do abrigo da dársena de Porto do Son. As obras que xa se están a executar consisten na ampliación do actual dique en 30 metros e a instalación dun pantalán de 39 metros para o atraque dunha trintena de embarcacións da 7ª lista no interior do porto. O proxecto tamén inclúe a canalización do alumeado, a instalación dunha baranda e escaleiras e a construción dunha pasarela de 15 metros complementario ao pantalán. Os traballos contan cun prazo de execución de 10 meses e un investimento de 996.000 euros, financiados polos fondos europeos FEDER. Pois ata aquí o noso informar desta semana. Lembren que a partir de agora teñen unha cita con o noso programa todos os martes á mesma hora. Ata entón. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.